Esta tarde manterase bastante soleada na metade norte en as Rías Baixas, mentres que no interior da metade sur aumentará a nubosidade. As temperaturas serán moi agradables. Hoxe as máximas tenden a subir, sumando entre 2 e 4 graos. Isto fará que os termómetros se acheguen de novo aos 30 graos no sur de Galicia. Non obstante, o vento do nordés pode rebaixar un pouco a sensación térmica. Sopra moderado en xeral, con intervalos fortes na costa da Coruña. Co paso das horas, imos vendo medrar nubes de evolución tanto no interior de Pontevedra como en Ourense e o sur de Lugo. Non se descarta que teñamos algúns chubascos treboentos. Na costa lucense tamén se manterán os intervalos nubrados, pero abrirase algún claro. A situación meteorolóxica do xe ven marcada pola influencia anticiclónica sobre Galicia e a circulación de ventos do nordés. Mañá domingo notaremos os efectos de aire frío a entrar na atmosfera, o que fará a situación máis inestable. A mañá deixará intervalos nubosos con chubascos na metade sur do territorio. Máis ao norte as nubes alternarán cos claros, pero co paso das horas os ceos tamén se irán cubrindo e a posibilidade de precipitación se extenderase a toda a comunidade. O longo da tarde esas chuvias collerán carácter treboento e poden chegar a ser fortes. As temperaturas nocturnas repuntarán un chisco. Pola contra, as máximas experimentarán pequenos descensos, máis probables nas localidades da costa e do norte de Lugo. No resto de Galicia, os valores diurnos non terán grandes cambios. O vento perderá intensidade. O luns continuará a inestabilidade. No litoral norte agárdanse ceos nubrados durante todo o día. No resto da comunidade teremos nubes de tipo medio e alto durante a mañá. Xa pola tarde aumentará a nubosidade e volveremos ter algúns chubascos con descarga de aparato eléctrico. As temperaturas tenderán a baixar. Os termómetros seguirán a descender o martes. Nesta xornada manterase a alternancia de nubes e claros e a probabilidade de chuvia seguirá a ser alta, sobre todo na zona norte. Esta tarde o vento cambia a dirección norte nas Rías Baixas, sopra moderado e deixa forte marusía. O mar de fondo é do noroeste, cunha altura de apenas un metro. Entre Muros e Ribadeo o vento sopra do nordés, na zona centro do litoral é forte, sobre todo na Costa da Morte, onde a cada forza 7 mantén activa unha alerta amarela. Deixa media vaga nesta zona e forte marusía no Ártabro. A temperatura media da auga repite 16 graus, o índice de radiación ultravioleta segue en niveis moi altos. A visibilidade é boa agás na Costa da Morte, onde é regular. No Cantábrico temos vento moderado e forte marusía.